pesa. Pídenlle unha ola de viño e levamos un garrafón. Que non entende? Unha ola é unha ola de barro como na que quenta o leite mamá ou bato leite. Non, muller, unha ola é un tanto de viño, unha cantidade. Un garrafón leva unha ola, ou iso é o que di. Pero moito viño levan que beber. Eu inlle dicir a papá que xa onte lles levaran 2 olas. Terán medo que non lles chegue. Hanse poñer contentos os homes, que as mulleres non beben viño, ou pouco beben. Pois podíalle levar el hoxe tamén, que a nos pesanos moito. Na taberna quedaba moita xente e tiña que atendela, que senón ela nos soas non nos mandaba. Xa, mamá quedaba lavando nos queixos para ir mañá á feira dos 7 a Palas con eles. Cantos litros de viño ten unha ola? Os mesmos ca de auga, guapa. Que chistosa. Creo que ten 16 litros, e como na casa temos taberna, pois pídenlle viño a papá. Pero na aldea hai 2 tabernas. Podíanlle pedir a do Polinario e non a nós. E así non o vendíamos nas e non sacábamos ganancia ningunha. Mira que lista. Nena, que estás na ventana, ca punta do pano fora, retírala para dentro, que o pano non me enamora, que o pano non me enamora, podelo quitar de aí, non marches da ventana, que me gustas ti. Que alegre ves, para onde vas? Vou para a casa grande, voulles axudar ca festa que fan hoxe polo bautizo do fillo do vinculeiro. Ademais, ali hoxe vou comer e cando termine de limpiar todo, dame unha peseta. Que sorte tes, nós levamos o garrafón e bebemos e non nos dan nada. Hoxe vas comer entón carne asada e todos outros doces, e por riba danche unha peseta. É certo, pero teño que comer as escondidas, senón róñame. E ata que termine de fregar todo non volvo para casa, e será cun noite pecha. E vas fregar ti todo. Potas e potes, cazolos e cazolas, garfos, culleres, coitelos, copas e vasos, todo o que me manden. É unha espacita, a criada que teñen para casa. Teñen outros para fora, pero eses non axudan. Non te receo de que se berre moito a señorita ama, que sei que ten moi malas pulgas. Non, hoxe está entretida. Hoxe xa non entra a cociña. Vai ter que atender ao bautizo máis a xente que veu. E ademais, ata... Como é un neno... E ademais, como é o primeiro neno, te razón, como é o primeiro neno, xa teñen que ir de quede na casa. O señor está contento, e ela tamén. Un, dos, un, dos, un, dos, un, dos, un, dos, un, dos, un, dos. Vas, lixeiro. Un, dos, un, dos, un, dos, un, dos, un, dos. Recrutas, media balsa, esquerda. Recrutas, saúden. Recrutas, descansen armas. E vos, por que facedes así o parvo? Señorita, nós non facemos o parvo. Nós facemos instrucción. Preparámonos para recibir un home libre de quintas que se chama soldado ou recruta, como vostede prefira. Eu nunca en eses nomes, como dis que se chama? Soldado ou recruta, pero será antes, agora xa non, que acabou o servicio militar. Un home non ovella nin un pucho de cicos. Un home que foi servir a nación é soldado para toda a vida. Ou non vedes aqueles homes que andan contando os seus contos de cando estiveron no cuartel? Calen vostedes. Está a chegar de fazer o servicio militar, moi irmán. Xa ven libre de licenciado cabo segundo de tierra. É como escribir unha carta que chegou e pouco. Dejaré de hormillante el día 6 de septiembre de los corrientes que es de los corrientes. E queremos ir ao camiño, que nos pasa a revista, e volver desfilando con ele. Onte fomos por alá a facer maniobras polo monte. E xa estamos moi ben adestrados. Fixemos un emboscado inimigo, que eran 2 vacas, con os cornos, e 2 cabriñas enormes. Eso sí, quedaron ben acurraladas. Tamén fixemos trincheiras e arrastrámonos polo chan. Que bueno, suerte que era prado. Que si chega a ser por riba dos toxos, eu desertaba. Vai, iso igual, Estivemos a piques de poñer de soldado raso ao cabo, pero ao fin non foi tan duro. Bueno, pero que di vostede recontractarse cos arrastra a todos. Señorita, querei pasar a revista á tropa. Vale, como fago? Deu unha volta alrededor de recrutas, mire que estén ben firmes, que as súas roupas de militar ben limpiñas e ben postas, e que as armas ben dispostas. Recrutas, firmes! O
recruta Evaristo ten a faldra fora e o recruta Celso ten unha malla desanuado. Como? Pero, a ver, vai inmediatamente o seu investimento, veña. Están vostedes castigados sin instrucción. O pegan unha carreira redor do prado. Recruta Xío, que faz? Cuadras? Sí, é que preme moito esta perna, pero xa para. Está vostede incorrendo en grande disciplina. Se lle proia aguantes, pero non se pode relaxar un romper a formación. Rasca mañá. Podíades nos levar vosso garrafón ata a casa grande, que a nos pesamos moito, e imos tras vosa. De acordo, pero vos vires marcando paso tamén, Pero como se marca o paso? Pois igual que facemos nós, é andando lixeiros, según mándonos o cabo. Quen é o vosso cabo? O manda máis Rodrigo, que hai que ver como rexe, madre mía. Que pobre do que ande torto. O único é unha mágoa non terlle uns galóns para prenderlle aí na chaqueta, que veríase un poquinho mellor. Non fan falta galóns que ben se ve quen manda. Home. Ruta ver este Celso, echen seco. Sí. Cabo Rodrigo, ordene e mande. Temos as armas. Coño, o garrafón cada un pelo seu lado. Veña, rápido. Así. Recrutas Lucita, Ana e Eva. Áchense aquí. Quen nos chamou? Chamamos a nós tamén recrutas. Queres que fagamos o que fan? Pois se nos levan en este garrafón, por que non? Parece divertido. Áchense. Veña as armas de tis. Veña, camiña a casa grande, vamos. 1, 2, 1, 2, vos tamén, veña, vamos. Veña. 1, 2, 1, 2. Perdíme, que volvimos ao mesmo sitio e estamos a min que nunha casa grande. Bueno, vamos a descansar que fixamos moito despois.